Punto séptimo, moción de Betanzos Novo sobre acondicionamiento de terreos. Portavoz de Betanzos Novo, ten a palabra. Me pillou de sorpresa. Ben, ante a chegada do bo tempo e o aumento do risco de incendios que isto supón, especialmente nos meses de máis calor, compre que o Concello de Betanzos se dirixe ás veciñas propietarias de terreos, tanto en zona urbana como na rústica, para recordarlles a obrigatoriedade de mantelos limpos de residuos, malezas nas mellores condicións de salubridade e hixiene, reducindo así tamén o risco de incendio. O Concello de Betanzos tamén é propietario, pola súa parte, compre tamén dar exemplo e manter os terreos de titularidade municipal nas mellores condicións posibles. Betanzos Novos xa trouxo a pleno no ano 2017 peticións para condicionar terreos tanto por medio de mocións como no apartado de rogos. Trouxemos a pleno os terreos situados entre a Rúa do Rollo e as travesías da avenida Jesús García Dibarne, García Naveira e Rúa Dr. Fariña, incluídos no ámbito dos polígonos UI6 e UI7, que se encontraban en estado de abandono e no que crecera a vegetación constituindo un perigo para a saúde pública e a seguridade das persoas e bens. Tamén trouxemos a pleno os terreos situados detrás das casas e edificios da Rúa Saavedra Meneses, Rúa dos Remedios, Barrio da Condomiña, Roibeira, Condesa, Mandeu e un longo etc. Segundo disposto, nos artigos 135 da Lei de Solo de Galicia e 332 do Regulamento de Lei de Solo de Galicia, os propietarios dos terreos están obrigados a conservalos nas condicións de seguridade, salubridade e ornato legalmente exixibles. En todo caso, os propietarios de terreos conservarán e manterán o solo natural, se o caso, e a masa vegetal nas condicións precisas para evitar a erosión e os incendios, impedindo a contaminación da terra, o aire e a auga, e de demais condicións que se determinen na legislación vixente. En caso de incumprimento destes deberes de conservación, o Concello seguirá o procedimento legalmente establecido para dictar as ordes de execución que obriguen aos propietarios de bens e inmobles a realizar as dotacións necesarias para dar debido cumprimento aos deberes sinalados. De persistir o incumprimento da orde de execución, o Concello procederá á execución forzosa mediante execución subsidiaria con cargo ao obrigado ou mediante a imposición de multas coercitivas. O Concello non pode volver mostrar este ano a pasividade que mostrou neste asunto e anteriores ocasións. De todo o anterior, o Grupo Municipal de Betanzos Novo formula esta moción a fin de que o Pleno se pronuncie sobre a mesma e adopte os seguintes. Acordos. 1. Instar ao alcalde ou concelleira que delega comunicar mediante un bando a obrigatoriedade das propiedades de manter os terreos nunhas condicións óptimas. Se pasado un mes os propietarios fan caso omiso, o bando do Concello de Betanzos ordenará aos propietarios a execución dos traballos de limpeza dos terreos para mantelo nas mellores condicións. De persistir o incumprimento da orde de execución, o Concello procederá á execución forzosa mediante execución subsidiaria con cargo ao obrigado ou mediante a imposición de multas coercitivas. E 2. Instar ao alcalde ou concelleira que delega a dar exemplo e manter os terreos de titularidade municipal nas mellores condicións posibles, así como eliminar deles as especies invasoras como, por exemplo, o plumacho e os eucaliptos. Queremos apuntar que, dende que registramos a moción, xa saiu a empresa que o Concello tomara unhas medidas, non sabemos o alcance desas medidas, só sabemos o que está na prensa, o que nos dá unha idea do tempo que pode haber entre que xa avisaron e agora a obligatoriedade que hai en volver a actuar. Nada máis e moitas grazas. Evidentemente, porque hai que son traballos que hai que facer, sí que lle pediría ao goberno que estuvera vixiante, porque despois dun inverno como o que tuvemos con auga a Dios, como veña un verán con calor, o da maleza vai ser un problema bastante grande, nada máis. Gracias, señor alcalde. Ben, pois, a ver, hai varias leis, non só esa que se fai referencia, que obrigan aos concellos a manter, a velar porque estean collidos os montes, a broza e demais. A lei de prevención de incendios tamén é bastante clara ao respecto e nós, efectivamente, tamén temos traído varios polvorís que temos sin sair do centro urbano, incluso. Entón, obviamente, unha cousa de seguridade e de puro sentido común a nos parece bastante tráxico termos que chegar ao votar, xa o dixemos máis veces en situacións similares, cando hai instrumentos máis que de sobra sin ter que se pronunciar o pleno. Non se fai, ten que se pronunciar o pleno. Obviamente vai ser con noso apoio, porque é un tema bastante peliagudo, porque se planta lume en determinadas zonas,
pode ser de orde o tema. E sobre outra cuestión que se plantea nos acordos, os segundos acordos, o tema das especies invasoras, nós tamén temos traído varias veces isto porque é preocupante. Estas plantas en concreto que sinalan o plumacho e os eucaliptos e outras incluso que son tóxicas e que hai en bastantes zonas do casco urbano que son, xa digo, que ten un problema potencial adicional e que nós entendimos sempre que non se pode esperar a que veña unha subvención desta outra administración para actuar sobre elas, porque cada minuto que pasa se fan máis fortes sobre o terreo e proliferan máis, non? Entón, tanto por unha como polo outro, polos dous acordos que nos propoñen, obviamente o noso voto vai ser favorable e, por favor, este acordo que sea dos que se cumpren para onte, que se di coloquialmente, non? Gracias, señor alcalde. Pues bien, este Grupo Municipal trajo en diferentes ocasiones a este Pleno peticiones similares a la moción que en el día de hoy nos trae Betanzos Novo. Y cierto es que muchas de estas situaciones que se dan al respecto y que son de competencia municipal continúan a día de hoy, algunas de ellas sin resolver. Se trata de una cuestión importante, por lo que nuestro voto será favorable, entendiendo que es importantísimo que el Concello tome las medidas necesarias para el correcto mantenimiento de aquellas parcelas que se encuentran en una clara situación de abandono, incluso algunas en un contexto peligroso de cara a los vecinos con este tipo de terrenos afectados. Sería un buen ejemplo para los particulares que verían cómo el Concello no adopta una posición de pasividad frente al mantenimiento de los terrenos en condiciones óptimas. Por todo ello estamos de acuerdo con esta moción y votaremos favorablemente. Nada más. Ben, o problema ainda que se traia puntualmente en distintas mocións, o Concello está actuando permanentemente e non na época estival nin na época invernal. Si é verdade que nos últimos anos, esencialmente nos últimos 3-4 anos, houve un abandono máis generalizado de parcelas que eminentemente eran de cultivos e que a veces están ao carón ou próximos a vivendas coas que hai que ter certo maior tino por as consecuencias graves que isto pode ter. En canto a nota de prensa que puido haber salido en canto ás actuacións son dos últimos meses, pero son moitas máis. Durante todo o ano estánse remitindo requerimentos aos propietarios e si é verdade que ten un procedimento que a veces se alonga sempre cando o propietario non actúe desde no primeiro momento en que se lle require para que faga a limpeza, pero durante todo o ano estánse facendo requerimentos que logo ao cabo de un tempo se vai a controlar se está feito ou non está feito e se non está feito podese proceder a un procedimento sancionador ou unha execución subsidiaria. Se é unha das cuestións que os concellos temos que estar persistindo en este asunto porque, si é verdade que, ainda que se actúa todo o ano, a época estival é a que pode causar uns trastornos máis graves. En canto a un apartado que se pon na moción e que unha frase que di o Concello non pode volver a mostrar este ano a pasividade que mostrou neste asunto en outros anos anteriores, queremos manifestar o noso total desacordo. Si é verdade que a veces as dificultades de personal ou as dificultades internas para tramitar os expedientes e en algún momento tivemos verdadeiras dificultades para ter unha axilidade con estes procedementos que teñen a súa complexidade administrativa, aínda que parezca moi simple, pero cando requires a un propietario hai que seguir un procedimento que está reglado. Evidentemente, temos que estar de acordo coa moción porque é algo no que estamos actuando e que tamén manifestamos o voto favorable e trataremos de seguir actuando como se está facendo e incidindo esencialmente en todos aqueles que en un primeiro momento non actúan como responsablemente deben de actuar, porque aínda que o Concello teña unha responsabilidade subsidiaria, o primeiro responsable é o propietario da parcela. Só dicir que nos puxemos que hubo pasividade, porque hubo algunhas que sí que se limparon, pero moi tarde, xa cando remataba o verán. Entón, de limpalo agora. Nada máis. Nada máis, moitas grazas. Portavoz entiendo que se aprobó por unidad. Punto 7.